da cultura marítima. Un falso desenvolvemento desaxeitado e predador. Predador. Que se basa en recheos inmensos. O sea, a mí, non sei se chegaron a Malpica, non xa por lo mal, que non fai falta. E que, bueno, hai uns recheos daqui a casa Cristo. Daqui o Monte da Estrela, que debe ser o Monte da Lata. Mas o barco se impresionante, claro, recheos. Paseos marítimos desaxeitados, se queden o mar e volven polo ser. Eleva cachos. Portos deportivos artificiales. Portos exteriores, que hai Dios mío querido, que hai un en Coruña e outro en Ferrol, miren por dos. E encima que non teñen boas comunicacións. A puñetera planta de gas que non chantaron na ría de Ferrol. Os complexos de ocio como ese que chantaron ali, quitando as vistas, as cosas como son, aos hóspedes do hotel aquel de luxo que hai ali na Marina en Coruña. O que acaban de facer en Vigo, o da Laxe, que quita as vistas. O que queren facer en Ferrol, que un negocio redondo, claro está, porque eu cedo terreno público de gratis para que monte un centro de educación privado, negocio redondo. Claro está. E encima, en perxuicio, no caso de Ferrol, os comerciantes do centro de Ferrol, será seguramente, non? O entender, mirade, a mí, non llevo a decir onde, pero a mí ainda me chamou a decir un outro día, comendo fora de casa, cando vexo en Galicia, que o logotipo dunha asociación de empresarios locales era un peirao, un sol por e dúas palmeiras. E que está vender un produto que Galicia non ten, o turismo de sol e plato. Mire, é que veño a dicir que andou viaxando moito este verán e francamente a praia non vai dicir nunca, todas as fotos que temos estamos abrigados. Claro, pero non se iso ocorre vender turismo de sol e plato. Eses plasaquícolas que nin Cristo entiende. Esa carmar agora con unhas gallolas para crear salmón na ría de Muros que armado de Dios es Cristo. A ausencia de deputación. Non é que os mariscadores de Ferrol lle teñan manía ao Partido Popular, que lle reventaron en a luz da campaña electoral. E os mariscadores de Ferrol non poden mariscar, porque na ría de Ferrol non hai ningún depurador. E que non é que aí na ría do Burgo veñan uns gitanos e uns moinantes que queren envenenarnos a todos collendo ameixas e envenenadas. Non, é que non hai depuración. Bueno, entón, xa non lles conto cando o Concello de Vilagarcía comprometeu en pleno para solucionar os encontros que houve este ano, os encontros, en Carril, Concello de Vilagarcía, e a semana pasada comunicou á Federación Galega por Cultura Marítima, donde dije, digo, non hai un duro. E a Madre de Dios es Cristo, por además, no pleno municipal, empataron 10-10, e decideu o voto de calidad do alcalde do Partido Popular, neste caso. En fin, entón, todo isto levou a que se perderan moitos elementos fundamentais da nosa cultura popular. Baradoiros, fábricas de sargazón, acaba de producir outro fenómeno que lles digo porque me doe moito, que foi o acoso absoluto a Pablo Carrera, director do Museo do Mar de Vigo, hasta que presentou a dimisión porque foi reducindo ano a ano o orzamento un 20%. Presentou a dimisión. E acaban de nomear, con todo o respeto, a unha técnica de cultura, atención, Museo Marítimo de Galicia, unha técnica de cultura de protección de Pontevedra, con todo o respeto, licenciada en Historia e Arte Medieval e experta en Arte Medieval, pero dixir o Museo Marítimo de Galicia. Bien, auténtico de mundo, non? E... entón, e acabo, ainda estamos a tempo de conservar e de reconstruir, sabendo que a salvaguarda do patrimonio marítimo galego ten utilidade e ten rentabilidade, e ten rentabilidade efectiva na nosa historia, na rentabilidade económica, na rentabilidade social, e é preciso, urxente, que a legislación aprobe, elabore, legislación propia, para este patrimonio, donde está o relato histórico de todos nós como un pobo navegante. Un dos grandes coñecedores do mar galego é, curiosamente, un sueco, Stefan Morrig, e teño para rematar unha frase copiada dun libro dele, que dice, no patrimonio marítimo hai racionalidade, coñecemento, adecuación ao medio, beleza, fachenda, autoestima, dice, non? E vengado que todos eles son valores imprescindibles para o futuro de Galicia como país. E acabei. E me pasou. Non sei se me pasei moito tempo ou non, me estaban facendo xestos de que sí. Hai tempo para as preguntas. Hai tempo para as preguntas. Eu vos paso isto de novo, se quedes me paro en alguna.
Se queréis que os comente algo que poida. Bueno, por tanto, esta foto sacada na Ponte do Porco. Na Ponte do Porco. E iso que vedes aí é porque di. Non é fango de terra, eh? Estamos, eh? Eu teño unha preguntinha, vamos ver. Case no principio dixeche que a costa de Arteixo é de moi difícil navegación. Non, si, si. Que, eu pregunto que por a bravura propia do mar ou por outras circunstancias? Son a bravura propia do mar e son outras circunstancias, non ten entrantes. Non te das conta, eh? Non hai prácticamente entrantes. O buquiño que había queda só rizo, non queda nada, e hai, non hai máis entrantes. Na costa de Arteixo que non hai entrante máis, mira, pensad incluso, vedes un pouco máis para baixo, e se sabedes aonde que a Laracha era un cachito de mar, o sea, de terra, perdón, de comunicación con mar, así, non? Callón, que era Callón aí, non sabemos, non había onde atracar, para ir empeirado, non? Entón, esta costa, para que haña embarcacións, ten que ver con seguidas de varar, antes de poder apegaros, de bailar en terra, reparar, se non é, non hai. Entón, ti ten en conta que non hai constancia, ninguna carpintería de Ribeira, de Coruña, de ninguna, non digo agora, digo de hai 100 anos, 200, de Coruña ata Caboña de Lantinos. Por que? Porque non había posibilidad ninguna de... Entendes, non? Esa é a dificultade. É unha costa de difícil acceso, que eu que dixen, o sea, eu teño ido a ver a praia de Barroñá. A mí as horas non me dá moito medo, pero que quero poder volver á terra, non? Entón, é que non hai. Había, que non me sabe o nome, sei que o tiña anotado, e non sei onde metí un papel. Tiña anotado algún lado. Había Carabaixo, un entrante pequenito, porto non sei que. Ustedes saberán? Sorrizo. Non sei, non sei, Porto Bello, Porto... Non acordo, sei que tiña anotado e non notou algo. Que hai, nin hai, non, donde sí que houve alguna embarcación foi en Badallo, que xa embarcación Arteixo, non é? Badallo, xa Badallo... Non, claro, pero había unha chalana. En Rato, sí. Sí. En Rato, sí. Sí. Algúnas, sabes, algúnas chalanas, que saben, non? E igual que podes entrar en outros lugares, con enormes dificultades para ir pescar. Claro. Entón, non é propia, non é zona propia, nin de Fónicas de Salgazón, de Barado e de Barcaceiro. Xa. Sin embargo, é unha costa que se usa moito a chalana. Claro. Máis co bote. Claro. Por o mar e pola forma de traballar aquí, non? Porque a NASA é o traballo e podía vir na chalana e o bote. Moito mellor. Nesta zona non se fa. Adorna na zona do sul abaixo, usábana por que? Tanto. A das dúas quillas. Non, bueno, dúas quillas tres. Son cinco bases, chas e outro, non? A Dorna é un coso moi interesante, porque tens estudiado moito, sería a influencia dos vikingos. Estamos, non? Hai moitas variantes de Dorna. A Dorna é que é moi fácil de facer. É unha ventaxa que ten, que é unha maravilla, unha rega de maravilla, é que é moi fácil de construir. Parece difícil, pero comenta os carpinteros, que non son, que é moi doadinho de construir, non? Que son 4, 1, 2, 1, o sea, 1, 2, 2, 3, 3, 6 tablas, unha quilla forte, nada máis. E depois, o que lle queres meter dentro, non? Que é moi airosa, que navega moi ben, que sale moi barata, que é moi lixeirinha, e é moi bonita. É moi bonita, e agora, hai moitas variantes. Usades moito nesa zona, non? Sí, mira, según te metes na banda sur da ría de Arroz, o sea, o que é a parte de Rianxo tal menos, non? Pois non te metes. De Rianxo para dentro, das Torres do Oeste para dentro, e vas, todo, bueno, en Carrera había un bote propio, pero vamos, de aí para baixo, Dornas, hasta chegar a Ría de Vigo, que na Ría de Vigo, non. É diferente que agora, prontamente, mira, Arturo Opelos, un amigo de Ferrol, que sempre quixo unha Dorna, comprou unha Dorna, agora podes ver, na Ría de Ferrol, unha Dorna, pero vamos, entón, é raro, non? Sí. Como podes ver aquí, botes de Ribadeo. Pero aquí é unha embarcación moi bonita, además de moi fácil navegación, barata, de construcción. Incluso chegaron en Ribeira a facer unhas de fibra, que era un desastre, lavaba outra.
Sí, porque tenía poco peso, ¿no? No tenía ningún, no tenía ningún, mira, yo tenía visto... Unas trabas incluso, me parece, ¿no? Sí, no, bueno, se las traba muchos barcos, ¿no? Pero, ah, no, y que ahí si no las trabas, no las dejabas. Ibas así, o sea, me dirás así, ibas así. La punta de aquí, nada más, ¿no? Me tenía muchas pedras. Incluso, no medio, tengo dicho con una tilla, que era para el bolsillo vivo, ¿no? E agora, as que andan para a pesca deportiva, metenle pedras, no medio, para que calce máis. E despois había unha, mira que xa que dices, de Bueu, unha operación propia de Bueu, os loros que lle chamaban, que eran con forma de dorna, pero de fondo plano. Entendedes, non? Forma de dorna, non? Os loros de Bueu, non? Que ainda, non me pena, hai un par de anos que fomos nos por ali e había unha rompendo, non sei en que praia tamén, non? E despois tes o bote polveiro, polveiro de Bueu, que era para dos polvos, claro, que ten exactamente unha forma moi parecida a adorno, o que pasa que adorna na popa, a popa de espello, pequeñito, non sabes? Sí, sí. En cambio, o de vuelo, o lote de dos probas, non? E adorna, hai moitísima variante, tes adornas enormes, adornas de tope, aquí vos pues, explica o que de tingladillo, non? Isto así, claro, sí. De tope, que funciona a tope, que non vai así. Unha forma, non? Adorna de tope, como está no fazer agora, non? Precisamente o que están facendo os carpinteros de Ribeira é procurar o que desa zona é convertirlas en embarcacións deportivas. Por exemplo, non sei que Feria Marítima, Garrido, un constructor de do Grove, levou unha adorna enorme con cabina, como se fora un yate, e ten pedidos a maza, madeira. E ora, e acabo, porque vou falar de Marcuños Peixeiros, pois, así, que en vez de construirse en madeira, están investigando moito en madeira laminada. De feito, Arturo Loureiro, que ten en venta o Canouro, o ten en venta porque encargou un de, que en vez de ser de así, ¿no? Son madeiras laminadas pegadas con determinadas resinas exóticas, e non me digáis que vos digo o que, porque non o sei, non sei o palo, non sei o que, pegadas, así, colocadas así, que dan moita mellor resistencia. E o que están intentando os carpinteiros de Ribeira para seguir adiante. E facendo moitísimas obras. ¿Eh?